Un ano máis, a Mancomunidade Barbanza Arousa participará na Feira Internacional de Turismo en Madrid. A cita será xa esta semana, do mércores ao domingo. A entidade acudirá a esta cita cunha presentación que pretende poñer en valor a súa identidade gastronómica e vitivinícola, como eixe estratéxico do seu posicionamento turístico. Presentaremos en Fitur a Barbanza Arousa como destino de excelencia enogastronómica, no que destacaremos os nosos valores fundamentais, a calidade e a sustentabilidade. Estamos logrando o posicionamento como destino turístico sustentable, no que aposta en valor dos recursos, a creación de produto e a comercialización serán ao longo deste ano as principais referencias do noso traballo. Seguiremos esforzándonos para poñer a Barbanza Arousa onde debe estar, na excelencia a nivel nacional. A presentación baixo título Barbanza Arousa viaxe a través da historia dos sabores, pretende mostrar o seu destino como unha aposta clara polo turismo enogastronómico e o turismo industrial, vinculados á tradición da salazón, a conserva ou os viños da ISP Terras do Barbanceiria. Neste ano 2026 remataremos a execución do Plan de Sustentabilidade Turística Viaxe a través dos sabores, consistente en diferentes actuacións para que o visitante se sumersa no pasado e no presente da enogastronomía de Barbanza Arousa. A creación dos museos da conserva e da salgadura, a realidade aumentada do barrio dos cataláns, a creación de aulas enogastronómicas, xunto cas rutas que vinculen estes recursos e as visitas a adegas e conserveiras, permitirán ao visitante vivir unha experiencia diferencial de alto valor engadido. A presentación da súa oferta terá lugar o xoves 22 ás 2 da tarde no stand de Turismo de Galicia.